Hoxe continuamos a medio camiño entre o anticiclón e as baixas presións. Os ceos amencen moi anubrados e deixan chubascos na metade occidental a primeiras horas, nas provincias de Pontevedra e da Coruña. As temperaturas mínimas poden subir lixeiramente, pero as máximas baixan. Apenas se acadan os 25 graus en Ourense e, curiosamente, en Ribadeo. Nas provincias do interior manténse a alternancia de nubes e claros que se abren tamén pola tarde no litoral. Os ventos do sudoeste deixan o litoral coruñés baixo alerta amarela por refachos que poden acadar forza 7. O litoral galego atópase hoxe con dúas alertas amarelas. Manténse coma onte a alerta por mar de fondo do noroeste que pode deixar ondas entre 3 e 4 metros de altura. Ademais, o vento do sudoeste sopra con moita virulencia no litoral coruñés. Hai alerta amarela tas 12 do mediodía por refachos que poden acadar forza 7. Nas Rías Baixas sopra máis calmo, pero con intensidade moderada, ata 5. No Cantábrico pode acadar forza 6. O mar sofre tamén os embates do mal tempo, especialmente na costa da Coruña, onde teñen media vaga. A costa pontevedresa e a lucense oscilan entre a marusía e a forte marusía. Visibilidade boa no Cantábrico e regular ou mala no resto. Este é o horario das mareas, hoxe domingo nas principais rías de Galicia.